Xo decía Jim Morrison. Mexan por nós, e hai que decir que chove. A mexar por nós, a mexar por nós. Din que chove pero non, a mexar por nós. Nesta terriña de Dios din que chove pero non, a mexar por nós. Espera que hai che vou, a min xa me chegou de caciques e ladróns. A min xa me chegou co coitelo dos rexós po cortarche os collós. A min xa me chegou. Sí, babies. A min xa me chegou. Mata con hacha. E non sei que... Sei eu que non son eu a mis. Non é, jole. Non é a min soa, non. Xa nos chegou. Xa nos chegou. Xa nos chegou ben de que nos tomen por escravas. Con horarios laborais insufribles. Invivibles. Xa nos chegou de que nos tomen por títeres. De que teñamos gobernantes que o único que nos fan é exprimirnos. Xa nos chegou. Xa nos chegou de que para un par de salas que ainda deixen poñer música, proíban a música en directo. Xa nos chegou de que para un par de pesos que hai para a cultura, llos dean a Enrique Iglesias. Cajo. Xa nos chegou. Pero vamos dicir unha cousa. Eles mexarán por nós. Pero nós nos imos facer que cajen por eles. É tempo da revolución, é tempo da revolución. Chamai a todas a reunión, dende a neta ou a avó. E quer queiran e quer non hai outra solución. É tempo da revolución, é tempo da revolución, é tempo da revolución.